Ola, hoxe vamos a falar de como se pesca a lamprea. Antes de empezar con a nosa investigación, fixemos un tornado de ideas previas. Descubrimos que algún de nós xa sabía moito sobre o tema, pero outros non tiñan nin idea. O que vades a ver agora é o que aprendimos a través dos libros e das redes. Comenzamos. Agora vamos a falar das pesqueiras. Son construccións de pedra que serven para cazar lampreas. Como son? Son muros que en medio teñen un oco para que pase a lamprea, pero teñen algodóns e redes para collelos. Os muros chámanse pollos ou pescos, e os patios chámanse corredor. Onde están? Están no curso medio alto, nos ríos Ulla, Miño e Tandre. Diferentes artes de pesca na propia pesqueira. Cos butróns se pode pescar de dúas formas diferentes. No Miño, o butrón os deixan contra a corrente e o deixan amarrado ou lastrado, así cando a lamprea intenta remontar a corrente queda atrapada. No río Ulla e Tandre os butróns están a favor da corrente e soltos. Pescas a lamprea porque cando vai subindo contra a corrente queda atrapada no butrón. Cando vai subindo contra a corrente cánsase e queda atrapada no butrón porque o río a leva para atrás. Utensilios. O butrón pode ter a boca cuadrada ou redonda. A rede é de forma cilíndrica, como gorro de mago. O butrón ten uns aros de forma cónica para que se estreite. As redes se coloca no corredor do butrón, pero en medio do butrón a rede. Aquí hai un butrón. Pode ter a cabeza cuadrada ou redonda. Nesta foto ten a cuadrada. Ten uns aros para que se estreite. Aquí hai unha pesqueira. Os muros chámanse pollos ou pescos. Aquí está o corredor. Nesta foto o corredor ten un butrón posto. E aquí hai unha rede colocada nun butrón. Agora vamos falar das estacadas. Que son? Son pontes que serven para que a xente suba e pesque desde eles unha filga. Como son? Son pontes de madeira ou metal provisionais que están colocados hasta a metade do río. Teñen luces para pola noite poder ver a lamprea e chuzar. Onde están? Só están no río Tea. Utensilios. A filga é un pau longo que ten pinchos na punta que parece un garfio. Isto é unha estacada, aquí ten as luces e isto é unha filga. Agora vamos falar das redes. Que son? Son termalios ou redes que serven para pescar a lamprea. Como son? Son mallas, pero a súa forma e tamaño depende do tipo de pesca ou técnica que se emprega. Onde están? Encóntranse na desembocadura do Ulla, Miño e Tandre, nos estuarios. Diferentes artes de pesca utilizando redes, utensilios. Una das clases é uno dos utensilios é un tasmallo que se chama niño ou lampreira ou
outro utensilio unha rede chamada rodero ou lanceiras. Utensilios, miños ou lanceiras. Son redes de deriva que se soltan na corrente. Miden 115 metros de largo e 2,5 de alto. Rodeiros ou redes cabaceiras. Son redes que se soltan na corrente cunhas bollas para que floten, máis unha pedra para que afunda polo outro lado.